Vou te enseñar un vídeo que me fixo moita gracia. Isto que dixo un chaval cando entrevistaron agora cando foi da volta ao cole, de volver a empezar, de retomar, de todas estas cosas que molan ese tempo. Cansado, sin ganas y bueno, pues muerto de sueño. Tiña unha actitud super positiva. É a actitud que temos todos. Ni confirmo ni desmiento que esa persona son eu. Porque entre o gorro e a mascarilla podería... A actitud é a mesma. E as ganas de vivir exactas. Entonces podería ser perfectamente. Estamos a nada de que comece a universidade. Ti máis eu, aínda que non parezca, somos dúas persoas que fomos á universidade de Santiago de Compostela. Non se nota, pero moi temos prestigiosa estudios. moi prestigiosa a universidade, aínda que estudiaras ti nela. Eu gustaríame darlle unha serie de consellos a esta xente que se mete neste bonito mundo da universidade, da vida universitaria. Así pouco sobreactuada, sabes? Sí. Moi normal. Estou intentando sobreactuar para ver se me contratan de presentadora da Galega. Es que sobreactuar de actitud e de palabra tamén. E de roupa, debería de levar un vestido con vuelo, Claro. unhas flores, Eu quero darlle un consello aos chavales cando empezan na universidade. Tanto a universidade como empezar a traballar é unha trampa. Ti cando ibas á escola, o primeiro día, era normal. Agora non. Ti vas o primeiro día á universidade e fanche facer cousas. Hostia, o primeiro día de toda a puta vida foise, copiouse o horario, dixeronche que libretas había que comprar e pa casa. Danche clase o primeiro día, cuidado con eso, que eu pasei no fatal aquel día. Cheguei ali ás 9 da mañán e vexo o fulano dando clase. Tranquilidade, chaval, pero vamos a ver. Dame unhas fotocopias e ven a las 9:30 en casa. A ver, temos que aclarar que nós vamos a falar desde o punto de vista dos perroflautas. Efectivamente. Quero dicir, eu estudiei audiovisuales, ti estudiaches historia, non podemos dar tampouco o punto de vista de outras carreiras máis pijas. As carreiras non teñen a capacidade de ser dunha maneira ou de outra. Dicir, non hai carreiras máis pijas que outras. Un estudiante de filosofía e un de dereito son dúas persoas completamente, poden ser idénticas, non cambian en absolutamente nada. Non ten por que definirte. Non te define a carreira non te define. Que te levantes ás 8 da mañá, que te levantes ás 6 da mañá para poñer tus rulos, o vestido e maquillarte para ir á facultad, eso xa te define un poquito máis. O que me gusta moito da Universidade de Santiago de Compostela, isto en serio non é un chiste, é que vai moita xente falando castelán falantes, e salen falando galego. Por qué? Porque van ao avante e con cada chupito de licor café regalan unha clase de gallego. Despois chegas á clase e sale o profesor falando castellano diciente, usted por que non ha venido aí a clase? Porque é a Universidade de Galicia, pero fan clase en perfecto castellano. Pero bueno, eso que non che desmoralice. Vas a sair falando un gallego que vai che ter envexa Esther Estevez e vas a dicir ti, dixo cho eu. Vai dicir ti Esther Estevez, disti. Sabes, me expresei a ti a mí. É curioso que na Universidade de Santiago escoitar máis galego pola noite que pola mañán. Vas a clase? Esa é pola magia do licor café que falaba, claro. de ir ao avante. Porque en vez de dividirse as carreiras en campus norte e campus sur, deberían de dividirse en campus pijo e campus... No. Campus porro, campus colonia. Un campus porro, como Carla, e despois estamos campus colonia. Que os que estudiamos historia vamos de traxe, levamos garabata para estudiar. O que interesa aos estudiantes de primeiro ano, sobre todo, é saber a onde van a sair. Efectivamente. Entón, primeiro paso, así como sales do piso, porque no piso sempre lle mandas un par de cervezas, o vodka este de 4 euros de Eroski. Vamos a ver, o estudiante de primeiro vai a facer botellón co ron do Mercadona. Exactamente. A bebida alcohólica é perjudicial para a salud. Sí. Entonces, canto peor é, máis mal é. Hai xente que compra, imagínate, vai e compra o ron do Mercadona, o vodka do Mercadona, o vodka do día, la peor mierda que hai, como fixemos todos, porque vale 4 pavos. Pero a Coca-Cola ten que ser Coca-Cola. Por aí sí que non paso, en plan. Podo tomar un vodka de 4 euros que se tomo máis de media botella que do cejo. Pero a Coca-Cola, Coca-Cola. Nin Pepsi, nin Cola Día, nin su puta madre, Coca-Cola. Non che parece moi xibarita a xente que fai botellón? E ainda lle sobran 3 ou 4 euros para comprar un mix de... un variadito. De cacahuetes. Señor. Que capitalismo. Claro, joder. Hostia, se tiñas máis pasta a visa, comprobábamos máis de beber. Máis xeo, polo mínimo máis xeo.
Que despois hai que andar a choralo por aí. Sí. Que hai houve moita preocupación este verán porque non houve xeo. Tranquilos, ven agora o inverno e nos botellóns non vos fai falta xeo. Mete la man e listo, se enfría lo que sea. O primeiro sitio para ir tomar uns chupitos, o Avante. Ou o que está ao lado do pozo. O Avante é un bar, o suelo cruje, que diste, ai, que gracioso, cruje. Non é gracioso. En calquer momento vades todos abaixo. Eu quería dicir que é moi gracioso. Ti entras e é de madeira. E entonces... E claro, faiche gracia, en plan... Hacía como mola un pub con un suelo de madeira e tal. Depois baixas ao baño e ves que ese suelo está aguantado por unha columna así de gorda, tamén de madeira, e con peña que se apoya e como en plan, hostia, para, xa non é gracioso. Que aquí van a empuxar a un, vai a bater ca columna e adiós, todos para o carallo. Porque poder morrer en calquer momento dalle anima a vida de salir. Sona música así moi... La pegatina, va. Vale, vou describir el pozo tamén, o sitio dos chupitos. O pozo é un sitio que é como a túa taberna da aldea, pero ten un pozo no medio. Entón dixeron como lle chamamos, pois el pozo. Maestros del naming. E hai moito Erasmus. Porque o Erasmus outra cousa non, pero é fanático da bebida alcohólica barata. Da igual que no seu país sea multimillonario. El chega aquí e quere a bebida barata. Que para ele un cubata a 5 euros xa é barato. Pero descubre que pode beber máis barato e di, adelante, póbrese covicioso. Que aí hai chupitos de toda clase. E máis gustame moito porque son chupitos clásicos de Galicia. É dicir, en vaso de tubo. Que a mí fai moita gracia e isto hai que enseñarlle sobre todo para da fora. Chupito en Galicia non é unha medida, é un tipo de bebida. Eu pido un chupito de caña, pero non para que me botes isto. É porque quero caña e chamámoslle chupito. Claro, sabes o que te digo? Quero un chupito de licor café. Quero licor café, cantidad. Pero chamolle así porque, tomamos un chupito, pero sigo querendo moita cantidad de líquido. Podes tomar un chupito dun litro? Podes. A ver se temos eso claro. Un chupito de tequila? No. Media botella. Exacto. Despois de ver os chupitos vas ao Tarasca. Un sitio que ao principio é gracioso. Diste, mira que sitio máis acogedor, así, mira que música, máis indie, máis divertida, máis bailonga. Claro, ves, así que escoitas 17 veces seguidas unha canción de Xoel López, ás 3 da mañá xa te empeza a dar ganas de escoitar o combo dominicano, aínda que seas Melendi, o cantante de Obús. Non lle gusta escoitar 17 veces unha canción de Xoel López, nin a Xoel López. Eu teño visto resoplar nos seus conciertos, en plan... Anda cabarao. Non podría haber feito un merenguito polo medio para entrecalar. Que desde aquí un mensaje de apoio a Xoel López. Sí. Gracias pola túa música e sigue buscando as ganas de vivir, tío. E faz isto de que cando estás triste pos cancións tristes? Sí, sempre. Que como en plan, voume a fundir na mierda, sabes? Pois, pareceme super feo que Xoel López viva de xente triste. Todas que é un local normal, destes que hai en Santiago de pedra e tal e que cual, nunha rúa destas bella. Entonces, ten unha... Fixeche a descripción ahora mismo de todos os bares de Santiago. Sí. Un sitio bello que cheira a humedad, estreito, onde fai sempre moita calor. Sí? Que ser decembro a menos 25 graus. Sempre fai moita calor, sempre sudas muchísimo e nunca hai aire acondicionado. Jamás, non se pode. Esa é a descripción de todos. De todos. E ademais fai unha calor tropical, porque aparte xuntase o calor da xente ca humedad das paredes e entón fai un calor con humedad e un bochorno que asqueroso. Entón, o Tarasca é un sitio que ti entras e ten que está como entras e a barra. Entón é un pasillo e depois ao fondo abre un cuadrado. Entón eu vi a un fulano que o pasillo fai así, aquí hai unha columna, apoiouse na columna e a todas as chavalas que entraba botaba a boca. Entonces pasaba unha, lumba, pasaba outra, lumba, pasaba outra, lumba. O conocido como pesca de arrastre. Ligou? No, pero intentouno muchísimo. Gustaba moito este tipo de bares como Tarasca que faz cola durante unha hora. Estás esperando para entrar e cando xa estás perfectamente acomodado, sempre hai un colega que di: isto é unha ratonera. Aquí hai un cortocircuito e morremos todos.
Que diste, hijo de puta, non podías dicir hai 2 horas, que non entraba. Que ademais non é só que fagas a cola. Esperan sempre a que pidas o cubata. E entón, claro, ti veste a tua cabeza di, hostia, pues ten razón, isto é unha puta ratonera. Aquí prende el lume e morremos todos. Te acabo de pedir un Barcelona naranja. Entonces, Que claro, pode máis a túa vida ou deixar un cubata. E tens que beber o cubata, claro. E eso sí, unha cousa, a preocupación suele durar hasta que o cubata chega aquí. Despois que sea unha ratonera e é como... Bueno, ti tampouco que estás sonando Xoel López. É como... Cuidado que eu vin en Notarasca a un fulano sacar a bailar a unha chica unha canción de Xoel López. Ojo as ganas que tiña de bailar ese señor, Despois de ir ao Tarasca vas ao Sonar. Está moi ben se queres buscar un sugar daddy. Pero un sugar daddy triste. Porque se algo ten o Sonar é que ten música triste. É xente un pouco maior se eres universitario, para ti vai ser xente maior. Sí. Cousa boa. Poden estar os teus profesores, podes pagar un Cuba libre, non? É igual a probas. Recomendamos moito, en vez de ir a revisión, ir ao Sonar. Con 10 euros, e aí é onde podes rascar un puntiño máis. Na revisión, non. No. Que recordemos que revisión, re, é un prefijo que ven do latín que significa volverá. Se che volven a mirar un examen, probablemente vexan cousas que estaban ainda peor. Entón non vai antes. Xe foi moita gracia a xente que chama pafetos aos paz. Vou confesar. Me dá mucho asco e lo hago sempre. Hai un sitio que é chulísimo se non tes ganas de salir, que é o Momo. Por qué? Porque vas ali, séntaste, miras como a xente xoga ao billar e aos dardos, e estás ali. Que xa é unha Sí. actitud que, por favor, se non queredes salir, non pasa nada, non é obligatorio, non che poñen unha pistola ao peito. Porque sales con xente que che di, vamos a mirar para estar sentados. Salindo. Eu entendo que nun bar a 6 da tarde que damos para tomar algo, non queres tomar o café despois de comer de pé. Pero hostia, salindo, que te me queiras sentar salindo. Non é unha actitud, sabes? Eso é como que quedemos para follar e non queiras sudar. Si, vamos pero despacito. A xente que sale de festa. O primeiro que fai é chegar e sentarse. Esa xente é a mesma que vai a Madonna e se pide unha ensalada. É a mesma que lle gusta a televisión e sálvame. É a mesma que che di, ai, a min encantan máis series. E pois sempre están vendo La que se avecina en FDF. É como, sempre están as series, tronco, costa chegón aí, punto. Esa xente sería o mundo das bebidas a cerveza sin alcohol. Que nin te emborracha, nin sabe ben, nin sirve para nada. Esa xente é que che di, me encanta viajar, e van sempre a Canarias. É como que fan todo, pero flojito. Sí. É como... Momo é un sitio que entras é como unha calle. O sea, sabes estes adoquins onde tes medo a romper unha perna? Pois é así todo o bar. É tal cual. Está feito de tal maneira que imposibilita tanto bailar como emborracharse. Porque está cheo de escaleiras, o suelo non está firme e comes tú unha hostia que flipas. E bailar tampouco podes porque non hai... Entonces, está feito estratégicamente para aburrirse. Entonces, se ti dis, joder, hoxe quero salir, pero non me apetece pasalo moi ben. Momo. Hai un billar, hai un de tirar dardos, e despois hai botellas que parecen que son dunha discoteca de mujeres, homes e viceversa. Entón é unha decoración un pouco confusa, porque non sabes onde estás. Por iso lle gusta moito tanto a xente máis perroflauta e aos máis pijos, porque teñen aí la porquería e el glamour, todo en uno. Poderíamos dicir que o Momo é aos sitios de salir como Kiko Rivera a música. Si queres oír música pero non che gusta, escoita Kiko Rivera. Si non queres salir, pero non che gusta, vai ao Momo. Pasamos ás discotecas. Isto todo chega a unha hora que pecha. Porque é así, non estamos en Ibiza. Pecha ás 3. Ás 3 ou ás 4. O que sei. Porque vades para a xente de fora, porque ela pensa que todo o mundo é Santiago, ten o mal do cómico madrileño, que sempre fan os chistes que dicindo, che, cando coges el autobús de la línea verde e vas a Malasaña e ti estás en plan, que me contas, amigo? Xo, aquí na miña aldea pasan 2 autobuses. Non é que haxe liña verde, hai unha liña blanca que é da carretera e mira ao cruzar, é o máximo. En Santiago pechan todos os locales normales ás 4, porque pero pechan moi ás 4.
Non é desto de pechan ás 4, todos fomos a algún bar de aldea que ten que pechar ás 2 e son as 7 da mañán e ainda non pechou. Están fumando dentro. Isto ás 4 cerranche todo, cerranche todo que cerranche casi todos. Entonces quedanche como 4. Quedanche 4 discotecas. Según a que decidas a ir, defines a túa personalidade. É como o Pokémon que escolles ao principio. Pois exactamente o mismo. É unha decisión que che vai cambiar a vida. Tens que elegir moi ben. Tens que elegir moi ben. Entón, podes ir ao Minecraft. Número 1. O Minecraft é un sitio que... Charmander. Si, é Charmander para os Pokémon. Entón, o Minecraft xa é curioso, porque xa entras aí unhas escaleiras. Que xa é como plan. Onde vou? Onde vais? Por qué? Porque o Minecraft é unha trampa. E xa o primeiro que che pon é unha trampa, porque sepas que na trampa é unha trampa. Non esconden nada. Porque hai unhas escaleiras e que máis hai? Hai unha barra, que xa nada máis se ves a barra, e despois está todo escuro. Hai unhas escaleiras e oscuridade. Dime que se non é pa... Está feito para matar personas. Entón, hai oscuridade e diste, guau, que tenebroso, un sótano oscuro, escaleiras, tal. Pero despois ponche fito e fitipaldes. Que non se acaban de decidir, sabes? A oscuridade, ojo tamén. Unha trampa. Pensas que estás morrando con Mario Casas e estás morrando o cu dunha cabuxa. Que máis ou menos. As dotes interpretativas son as mínimas, sí. Pois estaba un día no Minecraft, porque non é un sitio que eu este habitualmente, que sí, pero fui un día ao Minecraft, por casualidade, e dime un colega, ti, se queres ligar no Minecraft, vouche dar a clave. Eu pensando que me ia dicir, invita unha cerveza, tal, non sei que, dime, nah, tens que levar un cartón de leite. E cogió e se fue. Por qué? E non soube nunca para que era o cartón de leite. El douche a arma, el douche a ferramenta, ahora tens que utilizar a ti. El enseñouche a pescar, tampouco che pode traer os peixes. Así que xa sabedes, chavales, se queredes ligar no Minecraft, levad un cartón de leite. Un cartón de leite. Un cartón de leite. Non dixo marca, non? Non me dixo xa era entera, desnatada, sin lactosa. Non creo que no Minecraft che diga, ui, sin lactosa. Sí. Yo quero leche sin lactosa. Sabes que teño un conocido, este xa non é amigo, que é alérgico á lactosa e por eso non se mete cocaína. El porros e tal, sí, pero nunca quixo probar porque dixo... Pero pola lactosa, non porque che dea un infarto a tomalo, non, el co infarto, bien. Agora a lactosa, non, porque aparte que a lactosa son gases. O tipo por non peidear pasa da coca. O Minecraft entras, ten unha escaleira, está oscuro, entón podes te matar. Se consigues non matarte, pide un cubata e tamén morres igual. Do Minecraft non vas salir vivo. O millor que che pode pasar no Minecraft cando vas ao baño que haxe cola. Despois todo o peor son sorpresas que dices, oi, non sei se quero meterme aí. No. Non, estamos dicindo que se fagan cousas raras no Minecraft, No. Eu teño visto, de verdade, a xente ir ao baño ao Minecraft e mexar. Digo, prometo, cho, eu eso vino. Estás no Minecraft, de repente, estamos no ano 2022, estás ali e ves fume. E te sorprendeche moitísimo, porque como hai fume nun bar dentro? Hai xente fumando. Cabe, dices, que porque antes non pasaba nada, pero ahora como que non tampouco protestas, porque, a ver, entraches no Minecraft, o aire que hai no Minecraft, fumes ou non fumes, é moi perjudicial pos pulmóns. Tamén che vou dicir unha cousa, no Minecraft o que vas ver fijo é xente aburrida. Porque hai xente que non quere pasalo ben a última hora. Porque ti se queres pasalo ben, vas a un sitio do que vamos falar despois, donde poñen música, bachateo, reggaetón, tal. Se xa non queres pasalo ben, vas ao Minecraft. A deprimirte. Por eso no Minecraft hai tan pouca luz, para que non vexas a cara da xente aburrida. Que deberíamos facer aquí o alegato de cando hai que recollerse, hai que recollerse. Hai que recollerse, efectivamente. Non andar a alargar a noite. Efectivamente. Ti se queres salir máis horas, sal da casa antes. Pero non obligues á xente, sabes? Que ves está o pobre Paquito que se levantou ás 7 da mañán,
que tuvo que ir traballar como un cabrón, jornada partida. E son as 7 da mañá e tarde. Xa vas pa casa, aguanta un pouco, joder. E está Paquito en plan, mira, amigo, eu dormía. Eu o mesmo que facía era dormir, sabes? Pois que ven morón a ti, pedime de ir pa cama e imos e fago a cucharita, pero de follar olvídate. Que sempre hai algún que dormeu hasta as 3 da tarde, normalmente son eu, e ese claro, non quer ir pa casa porque está fresco, pero hostia, cando tens que ir traballar, te levantas ás 7 da mañá. Este sería a ruta dos perroflautas, basicamente. Non dicimos que, home, que haxa alguén de dereito algo desorientado que vaya a un sitio destes. Non dicimos eso. No. Pode pasar. Nin que Pode non pasar. poida ir, cada un que vai onde queira. Nós dicimos o que é a masa, como se move o grupo máis nutrido de personas deste estilo, van a Maicar. Pode haber mezclas raras. Pode ir un de dereito ao Maicar como pode haber un español no como dominicano. Sabes que os do combo dominicano non son un combo nin son dominicanos. Eso a min é unha cousa que me voa a cabeza. É como, París de Noia, é de Noia. Sí. O de París xa, bueno, xa foi unha fantasía que meteron eles, pero compro. Orquesta Olympus está ben posto porque son putos dios. A seguinte opción, se non queres ir ao Maicar, porque... Temos a Maicar, Charmander, Temos a Maicar. Temos o Blaster. Blaster. Un sitio normal para changueo, gincas, mujeres, hombres, viceversa, tacones, chaquetas super apretadas. Como definiría o Blaster? En Blaster é un sitio no que podes ver americanas de muller. Eso sería a definición propia de Blaster. Está moi guai se queres ligar. Sempre ves a xente ligar entre eles. Porque aproveitan as cancións de Maluma para arrimarse, basicamente. De feito, as discotecas teñen un volumen moi alto, non para bailar, senón para que te acerques moito e poidas entrar a xente, amor. Claro. Porque unha vez que estás falando aquí... Aquí. Claro, non hai nada. Tiene unha cafetería con unha mesa de por medio, é difícil de entrar. Agora, estou aquí... Non é moi difícil que me escapes. Complico xa cobra. Para xente que, por exemplo, vas a un bar e pides unha de esperados, este é o teu sitio. Este é o teu sitio. Nunca ninguén en Galicia foi a un bar e pide unha de esperados. Jamás. Pidiches unha cerveza e dixeron, hai isto. E me la bebo, porque... Esa empresa está vivindo de puro descarte. Unha cerveza a que teñen que poñer un limón para quitarlle o sabor. Como tiene que ser? Como ten que estar a cousa? Que só se che poñe limón, que a de esperados é co tequila. Sí, e co tequila é porque cada é moi uno que fuerte. haga as súas propias conclusiones. A de esperados é o mundo da cerveza como o mundo das noticias do corazón socialité. É un descarte que nadie quere, pero bueno, algo hai que facer. Iba a decir, Larios, Bacardi Blanco e JB. Esos son Cuba Libres. O resto son pijeríos. Van a sair moi finos últimamente. Hai esas tres. Ti vas a de Pancho, ten esas tres botellas. Larios, Bacardi Blanco e JB. Todo lo demás, porquería. Que tades apichotaos. Que nada máis que, ui, no, faime un gin tonic con cardamomo. Viñamos a emborracharnos o que viñamos. Por favor, prosigue. Terceira discoteca a que podes escoller ir cando todo se pecha. Ruta é un sitio chulísimo para os capitalistas porque cobran entrada. Fas unha foto a entrar porque hai unhas luces así que che fan unha silueta super chula que pareces Los Ángeles de Charlie e marchas pa casa. Eso... Basicamente ese é o procedimento. Non conozco a ninguén que quedara nunca en ruta a bailar ou a beber. Nunca. A bailar está imposibilitado pola música que poñen e a beber pola bebida que poñen. Entonces entras, pagas, entras e fas a túa fotito, pola ao día seguinte dicindo hoxe xa non é onte. Por que se está poñendo de moda a frase hoxe non é onte? Porque dá a impresión de que levas 2 días de festa. En plan, eu salí onte da casa e hoxe Pois a mí gustaríame que fóramos parando. Sí. O sea, xa levamos 2 ou 3 meses poñendo en Insta todos os domingos hoxe non é onte. É unha foto dunha pizza, dunha infusión, dos libros das oposicións. E o primeiro fixo gracia. Que Pero no, xa... o primeiro tampouco. Non lle fixo gracia a nadie. Pero polo que sea, puxose de moda e igual que se puxo de moda, eu que sei, porque os pantalóns blancos, que dicías non lle gusta a ninguén, pero puxose de moda, perfecto. Pero hai que ir parando. A broma xa está.
casas. Recordemos, pantalón blanco en home solo está permitido en orquesta e en mafioso italiano. Outro día falaremos de que se puxera de moda os jerseis de cuello alto. Entre personas que non son profesores de plástica. O profesor de plástica pode. Recordemos, o profesor de plástica pode facer dúas cousas. Unha, levar jersei de cuello vuelto, e outra, fumar porros nos recreos. Son as dúas cousas que ten permitida por ser profesor de plástica. O que dixo Carla é moi importante. O mellor que podes facer de ruta unha vez que pagaches a entrada é marchar. Cuarto sitio e último para ligar, para salir de festa, a Biblioteca Conchi. Conchi sería Mewtwo. Ahí ligas, o sea, el mejor, el número 1. Ahí es donde vas a ligar de verdad. Sí. A Biblioteca Conchi vai xente de Extremadura a estudiar. Xente que está facendo un cursillo de carpintería. O sea, imagínate como está a cousa. Vamos a ver, a Conchi é unha biblioteca grandísima que hai ali de lado da Zona Nova, en Santiago, no medio do campus, que hai colas para entrar incluso a 15 de agosto. Entón, a mí explicarme por que un sábado de agosto hai xente na Conchi. Porque hai que opositar. E están opositando para ver si follan. Entón, ti chegas á Conchi e intentas encontrar sitio, que é moi difícil encontrar sitio. Moi difícil. É máis difícil atopar sitio na Conchi que aparcar en Padrón o domingo á mañá. Gustame moito que a este tipo de bibliotecas a xente vai en zapato de tacón. Que é como o único que se pide. Nadie che di que non ligues, nadie che di que non bebas o teu Larios en vez do café. Nadie che di eso. O que se pide é silencio. Entón, por que vamos en zapato de tacón? Hombres. E incluso algunhas mulleres tamén. Eu que sei, ao mellor hai alguén dunha ingeniería informática que non se enterou que ali se vai a ligar. Que é verdad. É que molesta moitísimo, porque ti estás ali e escoitas o taconeo e molesta che ligando, joder. Estás ligando cada lado e está o outro... Non viñes en tacón, home. Como cuchulas que quedan a molestar. Conozco xente que estuvo repetindo a carreira varias veces para non perder de ir á Conchi. Eu conozco xente que acabou a carreira e seguía collendo unha asignatura para poder ir á Conchi. Jode moito a xente, como ela, que se queixa de que na Conchi hai ruido. Sabes? Hostia, é como se sales... como se vas a un concierto do ACDC e dis, hostia, que meten un barullo. Xa, claro. Hostia, pero vai a un sitio a estudiar. Ti non podes ir á Conchi e pretender estudiar. É que non é unha biblioteca para estudiar, é un sitio ao que vas con libros para ligar noutro ambiente. Porque a mí non te gusta beber e tamén tens dereito a ligar. Falamos de xente que está sentada toda a noite, nada máis chegar ao bar 60. E despois está a xente totalmente contraria, que é a que quere bailar seguido. A xente que vai a un bar que se chama Bar Rock and Roll e din, e logo non terás unha de Marc Anthony. Ti que crees? Pois para ese tipo de xente, porque Santiago admite todo tipo de personajes. Entón está o século IX. O século IX definiríao como un sitio que entras, hai unha rampa, non queren poñer complicacións, porque unha pequena complicación e xa non entras. Para que poidas entrar e marchar bailando xa. Non tens nin que parar de bailar, nin para entrar nin para salir. Tens que podes ir... De feito, a xente xa vai entrando en plan, esta xente vai entrando e xa vai bailando. Non podes entrar ao... Esa é a xente animada que queremos. Eso é o que buscamos. Entre el que baila e el que se sienta, el que baila. Sempre, el que baila entrando. Sempre. Entón, unha entrada, unha rampa e unha esplanada. E despois un alto donde se pon a xente así a mirar a ver a quen pode invitar a sacar a bailar. Que parece a feira do Jando. Só falta a subasta. Entón ali vai a xente a bailar salsa, merengue, incluso salsa e merengue. Entón é como estar na festa do combo dominicano, pero sin o combo e sin o dominicano. No, dominicano sí que hai máis dominicanos no século que no combo. O malo do século IX que hai moito espertillo. Entón, ti entras ali cas túas dotes de que pareces que eres máis ben o rei emérito bailando, máis que Marc Anthony. E sempre hai un tonto que che di, no, isto non se baila así. No, xa sei que non se baila así. Nada se baila así, mal, como fago eu. Xa sei que non se baila así. A mí me gusta moito facer bailes estúpidos, por exemplo, este da perna de...
estás bailando un merengue así, e sempre hai un tonto que che di, no, o merengue non se baila así. E, non me digas. Hostia. Pois eu a Juan Luis Guerra sempre o vexo ca perna en alto. E dinche, no, bachata bailas así. 1, 2, 3, cadera. 1, 2, 3, cadera. E xa. Xa o sei, pero se non o sei, porque de verdade non son capaz de corazón. Para de darme clases de baile, por favor. Non sei bailar, non pasa nada. Teño asumido o vos. Que vos sorprende que Beyoncé non sabe bailar. Bien. Que vos sorprende que eu non sei bailar. Home, pues, en principio. A bachata, o merengue e a salsa son todas o mismo. Non me vendades a moto. É sempre o mismo. Visto uno, vistos todos. Son como Manuel Carrasco, Antonio Orozco, Manu Tenorio, son a mesma persona. Andrés non sei que, son todos o mismo. Hai un solo e vai cambiando o pelo. Pero non é o mismo. E a bachata e os ritmos latinos son todos iguales. Punto. Divertidos e moi bien todos. E gustanme todos. Os ritmos latinos, non os outros. Os outros bien por outro. Pero sois todos lo mismo. Punto. Sí, porque hai xente que cando pide unha canción dixe, ponme unha bachata. E ti dentro da tua ignorancia, pois, que sei, cal é a tua bachata así mítica? Felices dos 4 versión bachata. Buscas en YouTube. Felices dos 4 versión bachata. E dixe, no, eso non é unha bachata, eso é unha salsa. Pero ti queres bailar ou que queres? Se queres bailar, baile, que vou che dar que sea bachata, merengue ou rock and roll, tanto igual. Ti baila. É que xente que se pon moi pesada co de bailar. É como, en plan, estarlle metendo moita complicación a foder. Porque ao final aprendiches a bailar e faz todo para intentar meter el pizarrín. Entonces, tampouco te compliques tanto. Foi bachata, foi merengue. Non me vendes con contos. É que hai moitos que é que encántame bailar. Non, a ti encántache foder. O que pasa é que tens que bailar porque é un paso previo. Pois estes serían os nosos consellos para a xente que ven estudar este ano a Santiago de Compostela. Que le deseamos todo lo mejor. E recordade, cando empezades unha carreira, sentades vos, mirades á esquerda e á dereita, eses son os dous amigos que ides facer. Acabouse. Do resto non vos ides a levar na puta vida. Na facultad, se sales cun amigo, date cun canto nos dentes. Si, os primeiros días, salimos todos, venga, va de 30, de 40, de 50. As 3 semanas quedades 2. E agora para acabar con un consello optimista. Dismo a min. Non se me ocurre. As carreiras teñen cousas boas. Sí. Nós non conocemos ningunha. Pero vos buscade. Tendes 4 anos por diante para buscar unha.